Chegamos onte pola noite de Bruxelas, chegamos con profunda satisfacción desta visita coa comisaria de Pesca, María Damanaki. Queremos agradecer, ademais, o rigor, os méritos que ten o sector pesqueiro e marisqueiro do noso país, polo rigor co que se expresaron na reunión coa comisaria, e tamén queremos agradecer esa confianza que tiveron no BNG en asistir a este encontro. Os obxectivos que conseguimos nesta visita son, en primeiro lugar, unha interlocución directa ao máximo nivel. Por primeira vez, o sector da pesca artesanal e do marisqueo tivo unha interlocución directa neste momento, nesta reforma legislativa que vai cambiar o que é a futura política pesqueira común nos vindeiros 6 anos, coa comisaria de pesca, a grega María Damanaki. Isto foi exactamente o que non logrou ou o que non quixo facer o goberno galego. O que fixemos nós directamente, sin intermediarios, para explicarlle, xunto co sector, a máxima responsable de pesca da Unión Europea, desa pesca que tanto pois nos afecta o que vai ser a reforma, os problemas e as necesidades do sector. En segundo lugar, o obxectivo que conseguimos é facer un lobby lexítimo, un lobby lexítimo, eso é moi importante, e ese lobby é ser a voz e a defensa de Galiza como potencia marítima, como potencia pesqueira, como potencia marisqueira. A comisaria escoitou unha voz unida, unha voz unánime, unha voz firme, unha voz contundente do sector galego que pedía un trato diferencial, un trato xusto da nosa pesca e do noso marisqueo. Ese exercicio de lobby lexítimo, de lobby directo, tivo nela pois tamén uns efectos moi positivos, que foi a valoración da pesca artesanal e o marisqueo, que necesita evidentemente un recoñecemento e un trato específico. Trasladáronse moitísimas propostas concretas dos tipos de artes, da exclusión dos taxes das cuotas, da reforma do criterio de estabilidade relativa, da necesidade dun programa específico para pesca artesanal, propostas que vos iremos pois desfiando nos vindeiros meses nesa futura reforma, non? E que vos trasladaremos en sucesivas roldas de prensa. En terceiro lugar, conseguimos algo moi importante, que a pesca artesanal definitivamente, e así non lo trasladou a comisaria, quede excluída nas chamadas concesións de pesca transferibles, que son pois aqueles dereitos e posibilidades de pesca que se realizaban pois de certo, con certo mercadeo, non? E que suporían pois a compra-venda das cuotas de pesca. A pesca artesanal vai quedar excluída desas concesións de pesca transferibles, así non lo comunicou María Damanaki. Eso, ademais, que tería unhas graves consecuencias pola concentración no sector e, sobre todo, porque a pesca artesanal é moi difícil que concurra coa pesca industrial. En cuarto lugar, conseguimos tamén que vai a ter moi en conta, como así se lle trasladou dende o noso relatorio, o noso informe no Parlamento Europeo, pero tamén onte, antes de onte directamente, que o sector da pesca artesanal e do marisqueo vai a recibir fondos específicos nun 75%, cando, por exemplo, para a pesca industrial vai ser dun 50%, directamente aos mariñeiros, directamente a esas unidades de pesca que no noso país chegan a un número de 4.000 e pico e que tocan directamente as nosas vilas mariñeiras e marisqueiras, non? O futuro Fondo Europeo Marítimo de Pesca, o FEMP, que vai a ser agora, vai a entrar no Parlamento Europeo para ser enmendado, pois vai ter unha vixencia de 6 anos, dende 2014-2020, a comisaria comprometeuse a manter ese programa específico para a pesca artesanal e o marisqueo. Pero comprometeuse porque tamén nos lle pedimos, porque tamén o sector ali unido con esa voz contundente e firme pois trasladou esa necesidade de que a pesca artesanal non pode ser tratada do mesmo xeito que a pesca industrial. Non porque unha sexa mellor que a outra, senón porque a pesca artesanal ten unhas condicións e uns requerimentos diferentes. Por outra banda, en quinto lugar, pedímoslle que reexamine a definición da pesca artesanal. A Comisión Europea propuxo unha definición
en outubro, cando presenta a proposta de reforma da política pesqueira común, propuxo unha definición que definía a pesca artesanal basada nos 12 metros de eslora. Isto deixaría o 60% da flota galega fora da consideración de pesca artesanal. Nos propoñemos unha nova definición, ela comprometeuse a estudala, foi moi positiva tamén a súa valoración, e dixo que o sector ten que enviarlle directamente esas novas propostas. Nos faremos xa chegar dende o Parlamento Europeo, dende o Parlamento de Galiza, pero tamén dende animando ao propio sector a que envíe esas propostas. A proposta do BNG é a seguinte: 15 metros de eslora, uso de artes selectivas, mareas próximas á costa, embarcacións de tipo familiar e, por último, que sexa xestionada con mareas de até 36 horas. Isto incluiría o 99% da flota galega. Deixaría, pois, a moito menos do que supón o agravio comparativo da definición que propoña inicialmente a Comisión. En sexto lugar, o sector trasladoulle directamente a necesidade de crear unha etiqueta con trazabilidade, onde, como e cando se pesca ou se marisquea, se se pesca en Galiza ou se se pesca o produto en Vietnam, se se pesca fresco ou se conxelado, se se pesca pola mañán ou se se pescou hai 3 meses, para que o consumidor, para que a consumidora saiba exactamente onde, cando e como. Unha etiqueta de orixe, unha etiqueta apoiando as denominacións de orixe tamén, como o caso do mexillón, unha etiqueta de trazabilidade que, en definitiva, daría unha garantía de que os produtos galegos son produtos frescos, son produtos pescados nas nosas augas e que son pescados, ademais, con artes selectivas. Os produtos, refírome aos de pesca artesanal e marisqueo. Por último, trasladamos tamén, e o sector tivo excelentes e rigurosas intervencións. Nos sentimos francamente un orgullo do sector, que por primeira vez tamén en Bruxelas actuou unido. Non foi cada anseu pola súa conta transmitindo unha cousa diferente. Había propostas moi concretas pero moi unidas, non? Por eso, novamente, pois, os méritos, non? Os méritos de darlle voz, de darlle sona a que somos unha potencia pesqueira, unha potencia marisqueira. Creo que a comisaria quedoulle claro. Incluso decía que non teño toda a información, nen no goberno galego, nen no goberno español me trasladaron toda esta información que vostedes teñen preparado, pero ademais que prepararon con tantísima exhaustividade, e así o dixo, non? Por último, trasladámoslle tamén a cuestión de Mauritania, non? Unha cuestión na que deixamos moi claro que este era un acordo nefasto e que dende o Parlamento Europeo, dende o noso punto de vista como Bloque Nacionalista Galego, imos trasladar e imos solicitar que este acordo non sexa aprobado e que se abra unha nova negociación para que entre a flota cefalopodeira de Galiza, eses 24 barcos da zona do Morrazo que quedaron excluídos. Foi, polo tanto, unha reunión moi positiva, con voz alta, clara, directa, coa interlocución sen intermediarios, facendo o traballo do que debería de ter feito o goberno galego, e ademais sentindo ese orgullo de trasladar directamente os problemas do noso sector, uns problemas que, se non se defenden neste momento que se está negociando a reforma da política pesqueira, non nos vai a facer ninguén. Eles tamén creo que quedaron coa idea clara que conseguir unha entrevista con un comisario non é nada sinxelo, e que tamén para eso vale a pena, pois, ter un escano europeo, non? Para elevar os problemas da xente, e ese compromiso, como vos decíamos o outro día antes de marchar, ese compromiso de elevar as nosas dornas directamente ali ao cerne de Bruxelas, non? A ese mar inmenso de burocracia, pero que, en definitiva, levando, pois, esas propostas, cobra moito máis sentido. Comentamos tamén coa comisaria, por último,
que dende o Parlamento Europeo trasladaríamos dende o BNG numerosas propostas no sentido da definición, no sentido do futuro Fondo Europeo Marítimo de Pesca para incluir a pesca artesanal e o marisqueo, e tamén o feito da diferenciación, e isto parece nos importantísimo, entre a acuicultura intensiva e a acuicultura extensiva ou marisqueo. Porque a comisaria anunciou que viría a Galiza en 2 meses, quedamos en que nos queríamos tamén participar desa reunión, tanto como BNG como o propio grupo do sector que se trasladou a Bruxelas, e quedamos en que trasladaríamos unha proposta de definición tamén de acuicultura industrial e acuicultura de tipo extensivo ou marisqueo, porque de nada serve que vai a haber fondos europeos dentro do futuro Fondo Marítimo da Pesca dirixidos á acuicultura se non se fai esta diferenciación, porque non podemos abrir a porta a uns programas, a uns financiamentos europeos que cheguen pois directamente para facer de Galiza e da Costa Galega unha gran piscifactoría industrial ao longo dos nosos 538 kilómetros de costa no interior das rías, no? E 1.300 en total. Non queremos unha gran piscifactoría. Nese sentido, bueno, pues doulle a palabra ao meu compañeiro deputado do Lobeira. Ben, pois, moitas grazas pola vosa presenza, moi bon día a todas e a todos nós. Queremos manifestar, antes de nada, o inmenso orgullo como forza política, como bloque nacionalista galego, polo traballo desenvolvido, polo extraordinario papel xogado polos representantes do sector pesqueiro galego que conformaron a delegación que foi da man do bloque nacionalista galego a se entrevistar coas máximas autoridades da Unión Europea en materia de política pesqueira. Fomos da man dun sector que actuou efectivamente unido, como unha piña, sabendo defender os intereses deste país, comezando pola súa capacidade productiva no ámbito do mar e polo dereito a poder vivir dignamente do seu traballo. Disculpade a inmodestia, mas nós estamos convencidos de que estas reunións, este traslado de información e de reivindicacións xustas do sector pesqueiro galego evidenciou, en primeiro lugar, que Galiza non ten goberno e que é o bloque nacionalista galego quen asume con moito orgullo o seu papel de instrumento de servizo da defensa do seu país, neste caso do sector pesqueiro galego, e instrumento de autodefensa do povo galego diante dunhas decisións comunitarias que son aberrantemente discriminatorias e profundamente insustas. Saímos daquela colectivamente de Bruxelas coa cabeza ben alta, coa conciencia tranquila polo traballo desenvolvido, e coa convicción tamén de que esta reunión foi un primeiro paso, mas en todo caso un paso indispensável que debe ter continuidade para continuar presionando a Unión Europea de que este país non se merece o trato que estivo recibindo históricamente dentro da Unión Europea e que precisa e aspira como calquer outro povo da Unión Europea a poder vivir do seu traballo comezando polo mundo da pesca. Nos non fomos a Bruxelas a pedir caridade, nin a pedir subsidios. Nos fomos a Bruxelas a exixir que Galiza poida vivir do seu traballo no ámbito do mar. Podemos facelo e queremos facelo. E agora a Unión Europea que ten é que eliminar unhas reglas de xogo que discriminaron históricamente a nosa flota, a nosa capacidade productiva. Non só non fomos pedir caridade, sino que nos opusemos tamén e opuseron os representantes do sector a unha política de subsidios da Unión Europea consistente en promover o desmantelamento da nosa flota e investir millóns de euros á acuicultura industrial das nosas costas, millóns de euros para a diversificación turística a fin de sustituir a pesca, o marisqueo e a producción mesilloeira por outro tipo de actividades que nada teñen a ver coa producción do noso país. A iso fomos a Unión Europea e eses foron os criterios que defenderon os representantes do sector pesqueiro galego. Daquela, da maná que a comisaria de pesca escoitou o que nunca escoitou por parte da Xunta de Galiza nin do goberno español. Escoitou, ademais, con moita dignidade. Padecemos daquela e confirmámoslo, ademais, na reunión, a propia comisaria de pesca nos trasladou que recibía información parcial e inexacta das autoridades do Estado español e, por tanto,
é evidente que padecemos un presidente, o señor Feixóo, mentireiro e cobarde. Mentireiro e cobarde. Mentireiro, porque se autosustifica nestes mesmos días cos problemas de baixo consumo como fundamentación da existencia da crise económica en Galiza, e mentireiro tamén porque afirma que somos a comunidade autónoma máis solvente do Estado español. Non, non, este señor é o maior insolvente do Estado español. O maior insolvente, porque vende os intereses de Galiza, vendeu os intereses da flota pesqueira galega. Fixádevos que o saldo en relación coa pesca durante esta legislatura do Partido Popular e do señor Feixóo consiste nin máis nin menos en pôr en marcha unha estrategia calculada de cumplicidade cos piores criterios e os máis discriminatorios da Unión Europea en materia de pesca, que se traduce cuantitativamente na perda de 3 bacalhaueiros en Svalbard, 1 conxelador en augas internacionais, 4 conxeladores en Nafo, 3 palangreiros de superficie en augas internacionais, 42 buques no Gran Sol perdeu Galiza en só apenas 3 anos e medio, dos cales 15 do Pincho e 27 rastreiros, 18 rastreiros do litoral en Galiza, 13 embarcacións do cerco, 3 palangreiros de superficie litoral e 120 embarcacións de baixura. 120 embarcacións de baixura. Este é o resultado práctico, que é incontestável e cuantitativo, do que significou o señor Feixóo e o goberno do Partido Popular para Galiza. E temos agora, efectivamente, o medo a perder outros 24 cefalopodeiros que viñan traballando en Mauritania. En total, máis de 200 buques despezados, 1.600 postos de traballo directos perdidos na flota embarcada, aos que cumpre sumar 600 mariscadoras a pé menos en Galiza, nun mar que, como sabedes, é único, é extraordinario, que xa lles gustaría ter a calquera outro país da Unión Europea. Por tanto, nos estamos convencidos como Bloque Nacionalista Galego que padecemos os efectos dunha política insusta, da falta dun goberno que se preocupara por defender o noso, e que estamos convencidos aquí en Galiza si se pode crear emprego no mundo do mar, moito emprego, podes incrementar a capacidade productiva e podemos tirar para adiante sempre cando existe un goberno que defenda o propio, que non se acomplese, que non mire para fora, sino que mire para o propio país e saiba defender o propio. Última constatación. Estamos convencidos que para defender a pesca, e así o comprobamos nestas reunións en Bruselas, para defender o noso, hai que defender, e disculpa de novo a inmodestia, alternativas nacionalistas. Alternativas nacionalistas no mundo do mar. Comezando pola alternativa na defensa do dereito a poder producir. O dereito a poder vivir do noso traballo. O dereito a poder decidir sobre o noso mar, sin interferencias de Madrid nin de Bruselas. No mar de Galiza teñen que mandar os galegos e as galegas. A oposición a calquera intento de privatización das nosas rías e do noso mar. Non se lle pode, como pretende o Partido Popular, regalar o noso mar e as nosas rías ás grandes multinacionais de acuicultura industrial, nin reconvertir o noso mar nunha especie de spa maravilloso onde só a náutica recreativa ou a turistificación masiva de Galiza podan ter espazo. Por tanto, o que está pasando neste momento, queremos que non se volva a repetir. Sabedes que a partir de xa está prohibida a pesca de surelo en Galiza, así o comunicou o goberno español, até o ano 2013, a partir da zona 9A, quero dizer, do norte de Fisterra, non se pode pescar surelo. Calquer surelo que se capture ten que ser devolto morto ao mar. Non se pode pescar nas nosas rías baixas bocareu, é o último acordo que tamén se nos acaba de trasladar, e non queremos que iso volva a pasar, porque non nos merecemos esta situación. E isto foi defendido polos representantes do sector pesqueiro. E finalmente, insistimos na necesidade de tumbar o acordo pesqueiro con Mauritania, non nos vale, e tamén lle queremos advertir o goberno español, xa por unha cuestión de dignidade, que non imos tolerar
que este goberno español, como consecuencia da ruptura deste acordo pesqueiro, lle outorgue aos mariñeiros andaluces 6 meses de axuda e aos mariñeiros galegos 4 meses. Iso nos non o imos permitir. Calou e cala o presidente Feixó, cala o Partido Popular, o Bloque Nacionalista Galego, non. E xa anunciamos que imos apoiar as movilizacións que para a vindeira semana están xa convocadas pola CIGA en Marín, en a comarca do Morrazo. Imos estar ali. Que tome boa nota o goberno español e a Unión Europea. Non queremos este acordo pesqueiro, queremos que se reinicien as negociacións e, dende logo, no tema das axudas, un trato xusto. Un trato xusto. Nos non somos menos que ninguén. Por tanto, esta batalla continúa. Nos valoramos moi positivamente o que se fixo nestes 2 días de traballo en Bruxelas, mas sabemos que isto ten que ter continuidade. E nos comprometemos, como dixo a miña compañera diputada Ana Miranda, no Parlamento Europeu, a fornecer de documentación e argumentos a comisaria de pesca, que ela mesma non o pediu, en función da falta de información que ten do goberno español e da Xunta de Galicia, e tamén de forzar algún tipo de nova reunión, por suposto, sempre acompañados e da man do sector pesqueiro galego, para continuar presionando e forzando a que existe unha política comunitaria de pesca que non discrimina a nosa flota e que nos trate en pé de igualdade con outras flotas e outros sectores pesqueiros comunitarios.